Sei que hoxe é un día moi importante para vós. Por iso, quero contarvos o que me pasou a semana pasada. Que? Como van as cousas? Pois non sei que dicirche. Parece que temos o mismo sen adestrar. A vida debería vir con manual de instruccións. Bos días! Pois eiquí tes a catro auténticos filósofos da vida. Home, o noso ten máis de vida que de filosofía. Ni máis ni menos que os maridos da Se chove que chova. Somos famosos con sorte. Con sorte de ter as mulleres que temos. Que? De baixonazo. Cantos anos tes? 24. Que nos pillara. Imaxinades volver a ter os 20 anos. Pero sabendo o que sabemos. Tes razón, porque a verdade, ser xoven non é nada fácil. A veces crees que todo o teu é malo e que o de fora sempre é mellor. Pero non te preocupes, porque hai un momento no que te darás conta que non é así. Que non hai tempos mellores que os teus. E que non hai nada como estar rodeado de boa compañía. Neno, sodes conscientes de todo o que valedes. Está ben que queirades axudar ao planeta, pero empezade axudando na casa. E arriba ese ánimo, que hai que dar exemplo. Algún día ti serás o avó do que contarán anécdotas, sentíndose orgullosos. Algún día ti serás un catedrático desa auténtica universidade da vida que é a nosa terra. Que ás veces ensina cousas que che parecen normais, pero hai que sabelas. Como comer o marisco, que non é tan fácil. E ben que sabemos. E cando está subindo ou baixando. A bolsa. A marea. E ter resposta para todo. Canto vive un pulpo? O que lle deixe. E outras veces ensina asignaturas importantes e obrigatorias. Como a prudencia, que para nós sempre é a nai da ciencia. É a nosa relación coa verdade. Aos galegos gústanos as cousas de verdade. Por eso somos contundentes á hora de afirmala. Aí falaches. É prudente se non o temos claro, porque non é como hoxe que andan todos. Me gusta, non me gusta. Os galegos necesitamos un cucucuche de. Un que? Un que queres que che diga? Pois a min gustaría meter a todos os xóvenes xuntos e poder recordarlles que antes ou despois teredes que afrontar un feito. O mundo depende dos nosos soños. E ás veces, para cumprilos, non importa a idade que teñas. É necesario volver a empezar, volver a nacer. Soñar sempre será a asignatura máis importante. Se queremos que pase algo, temos que soñalo. Se queremos que pasen cousas novas, soñemos cousas novas. Porque nesta terra soñar é obrigatorio. Así que soñemos, soñemos, soñemos como galegos. Sempre pa diante que o estades facendo ben. Recorda, si hai que volver a nacer, nácese. E así foi como descubrín que para conseguir os nosos soños, os galegos, de algún xeito, nacemos as veces que faga falta. Así que xa sabedes, agora abride ben os ollos, acostumbrádevos á luz e disfrutemos do máis maravilloso que temos, a vida.